A segunda edición do Túnel do Viño reuniu preto de 100 persoas que puideron degustar no Pazo de San Marcos viños da denominación de orixe Ribeira Sacra e da indicación xeográfica protexida Terras do Navia. O presidente da Deputación participou na cata pública destacando a tradición vinícola da provincia e o seu potencial como motor económico, turístico e cultural. A iniciativa organizada pola institución provincial en colaboración con Padín Eventos responde, segundo afirmou José Tomé, o firme compromiso da Deputación co sector primario para promover, por en valor e impulsar a produción e a comercialización dos viños lucenses. O Túnel do Viño formou parte da xornada Aproximación aos viños da provincia de Lugo, que incluíu unha conferencia do experto en vitivinicultura Luís Padín e do xornalista e consultor de viños Frédéric Coltier. No relatorio que inaugurou o deputado de Promoción Económica e Social Pablo Rivera, ambos expertos falaron das tendencias de consumo do viño ao longo do tempo e das oportunidades da Ribeira Sacra no mercado global.